do Partido Popular e a comarca de Ferrolterra son as súas mentiras, non as súas persoais, non as do Partido Popular. Contaron tantas trolas respecto ao sector naval que agora non son quen de poñer os pés na nosa comarca. Eu convídolle novamente a que veña a Astano, que poda comprobar in situ, se reúna cos comités de empresa, por certo, pregúntame se van a atender a petición que lle fixeron novamente respecto deste proxecto agochado de Gestam. Pregúntame que lle diga a vostedes se vostede vai a atender esta petición. El que veña xustamente a ese magnífico astereiro que se chamaba antigamente Astano para que comprobe in situ que esa tarefa que vostede pretende non é compatible, señor conselleiro. Non é compatible porque exixe da ocupación da Rúa Pórtico, unha das mellores do mundo, e tamén da Grada, señor conselleiro. Insístolle, veña ali e comprobe in situ. Segundo, señor conselleiro, vai a permitir que agora que se levanta o veto nos abiquemos ao que sabemos facer, que construir en termos civis buques ou plataformas ou o que seña ou non, ou vamos a agasallar o asteleiro tan protegido, por certo, pois a eses amigos da Xunta de Galiza. Por certo, unha empresa Gestam, que teño que lembrarte porque o coñece, que hai escasamente 15 días aínda tiña un ere de extinción para 80 traballadores na comarca de Vigo, que rapidamente, cando surgiu esta operación, vostedes exixiron que ese ere fora sacado de enriba da mesa, señor conselleiro. Esta é a verdade. Entón, vostedes, por unha banda, nesa empresa, despide traballadores e traballadoras na comarca de Vigo e, eso sí, queren regalarlle o asteleiro de Astano, de Navantia Fene, da nosa comarca. Contéstenos, vai haber plan industrial para Astano, sí ou non? Vai a permitir o goberno do Partido Popular que nos abiquemos a construcción civil, sí ou non? Vai a regalar ese asteleiro, sí ou non? Gracias, señora Díaz. Gracias, señora Díaz. Sí,